O proxecto do aparcadoiro da Bouza de Ribadumia non gusta aos partidos da oposición. Non gusta o proxecto nin tampouco como se está xestionando. Así o manifestou Somos Ribadumia, que critican ao goberno de David Castro por perder as subvencións da Deputación de Pontevedra. E o que fixo foi presentar dúas solicitudes a dous plans distintos, o Plan Ágora e o Plan Reacpón. O Plan Ágora inicialmente concederonllo e o Reacpón xa non. E o Plan Ágora, despois de concederlo, retiraronllo porque David Castro cometeu o erro de non darse conta de que había, ou igual se dou conta e o ignorou, de que había sobre a que quería actuar, que esta había que pasar por aquí por diante, pois non é propiedade municipal. E ao non ser propiedade municipal, no primeiro punto xa da convocatoria da subvención xa especificaba que quedaba fora. Segundo o goberno de Ribadumia, aínda que non teñen a titularidade, si teñen o dereito de uso da EP 9506. Por iso recorreron a retirada das axudas. Uns recursos que dende Somos Ribadumia consideran que non teñen ningunha opción de prosperar. Non o pode rectificar moito porque xa pasaron todos os plazos, polo tanto, se lle acepta a rectificación ben, pero non é titular das vías. E se non eres titular da vía, as bases son claras. Eu non sei a Deputación como vai responder a eso. Sei o que estaba na documentación municipal, que é que lle reclamaron polo Plan Ágora en outubro que xustificara a titularidade das vías, cousa que non fixo. Para Somos Ribadumia, a perda destas axudas supón un exemplo de mala xestión. Estará todo tranquilo que queira, para nós é un exemplo de xestión moi mal levada e aparte que está todo recollido documentalmente, nós non temos tampouco moito máis que aportar que o que está na documentación. El ten calma, bueno, nós non a teríamos. Un alcalde non pode permitirse perder esa cantidad de cartos nun proxecto tan grande e deixalo colgado no aire, porque o que non fixo foi explicar que vai a pasar ahora. Tamén critican a falta de transparencia coa elaboración deste proxecto. O proxecto ni siquiera estaba no orzamento para este ano, polo tanto non sabíamos que se iba a cometer este tipo de obra e David Castro non o fixo público, non subémolo por outras vías. Entonces non sabemos agora, o que sí sabemos é que non ten financiamento de outras administracións, nin da Deputación nin de ninguna outra. Segundo Somos, o proxecto podería levarse a cabo con fondos propios do Concello, pero sería un investimento moi grande para Ribadumia. A formación pide a David Castro que comparezca públicamente para dar toda a información referida a este proxecto.